Benvidos a todos e a todas. No Orienta Consello de hoxe imos falar do perfil profesional de masaxista, que é a miña profesión. Pero, en que consiste este posto? Os ou as masaxistas terapéuticos e deportivos son os profesionais que dan masaxes de diversos tipos, baixo as indicacións e a supervisión do fisioterapeuta ou naturópata. Así é o meu día a día. 1. Preparar a cabina antes e despois de cada masaxe. Debe estar limpa e con temperatura agradable e cálida. Os utensilios son o aceite ou a crema, unha camilla e o papel, e o máis importante, as túas mans. 2. Cóbrese ao paciente con unha toalla e se descobre só a zona a tratar. 3. Aplicar o aceite ou a crema nas mans e dar sobre 10 ou 15 minutos de masaxe na zona a tratar, según as indicacións do fisio ou naturópata. E como debe ser un masaxista? En primeiro lugar, é importante ter unha preparación especializada. Un bo masaxista debe respectar os compañeiros e xefes, e ser amable e empático cos pacientes. E algo moi importante, debe saber guardar os segredos profesionais. E agora imos ca parte práctica. Que dúas cousas non debe facer un bo masaxista? 1. Nunca pode descoidar o respecto da intimidade dos pacientes. Por exemplo, deixar a porta aberta cando o paciente se quita a roupa. 2. Non se pode despistar falando no traballo. E, sobre todo, non podes gesticular coas mans cando dase masaxe. Hai que atender o que se fai. Que dúas cousas si debemos facer para ser un bo masaxista de éxito? 1. Debe facer formación continua para ser un bo profesional. Non parar de aprender. 2. Creerse o que se está facendo. Hai que ter confianza e estar seguro dun mesmo. E así é o perfil profesional de masaxista. Encaixas ti neste perfil? Calquera dúbida, pregunta a túa orientadora laboral. Rematamos Orienta Consello. Atentas e atentos ao próximo programa. Unha aperta!